Hoxe traemos o Premio Merlín de Literatura Infantil 2020, unha obra titulada A Folla Azul de Andrea Maceiras, unha das autoras galegas máis lidas de literatura infantil e juvenil. Neste caso, eh, a protagonista é unha rapaza que se chama Uso e que pertence a unha tribu do Amazonas das tribus que non se relacionan co, co resto a xente, digamos, coa xente branca realmente, ou como eles os tratan aquí, non? Entón, eh, Uso ten un don que a súa aboa Arumi lle vai explicando, eh, pero chega un momento no que o que, o que eles chaman Cuben, que son a, a, xente branca, vai tentar invadilos de algún xeito, vai intentar cambiar o seu xeito de vida, e uso vai ser a quen lle toque facer todo posible para que non estropeen máis eh, da nai natureza, porque eles considéranse fillos da nai natureza e que deben coidala, así que ese é o seu labor neste caso. A folla azul de Andrea Maceiras.